representando o alcalde, pero estou encantado, personalmente, de estar neste acto. Este acto do que vimos falando desde fai tempo, Pedro, Marcelino, de facelo por unhas cousas ou por outras, sempre se foi dilatando. Pero que, bueno, en fin, chega o momento, isto, como decía Benito, é un acto importantísimo para que a obra musical de Xavier Méndez se poda conocer, se poda agradar ou ser visitalizada por o Consello de Cultura Galega, que me felicitar moi sinceramente. De Xavier Méndez sabía moi pouco, conocí Manolo Méndez Pérez Aneu, foi moi amigo meu, Santi, pero a él non tuve a oportunidade de conocelo hasta que sume que era un músico importante e algo interesei por ele e algo que quedou. E quedaronme dúas cousas que me parecen importantísimas na vida dele. A primeira, como supo combinar perfectamente dúas vocacións que nacen con ele desde a cuna. Unha, a vocación sacerdotal, religiosa, e outra, a vocación musical. Como é capaz de vivir toda unha vida, desgraciadamente non foi longa, pero vivir toda unha vida nestas dúas coordenadas sin salirse delas. En segundo lugar, hai outra cousa que me chamou moito a atención, que é o feito de que Xavier, que nacido en Neda, pero que viviu estes 4 anos, viviu en Ferrol, unha familia catalanas naquele momento castelán falante, como descubre o mundo rural, o mundo galego, nunha etapa en que é párroco nunhas aldeas de Ribeiro, na que acababa a carreira sacerdotal. Eu creo que ese foi un baño de realidade, de galeguismo, de conocer a terra, de volcarse no mundo dos paisanos, dos que iban a misa, os que había que falar na súa lingua, e daí sale esa magna obra que son salmos para a nosa terra, que escribirá xa de volta en Ferrol, onde vai vivir 12 anos, son os mellores anos da súa vida, sin duda alguna, e os máis fructíferos musicalmente, e cando escribe o himno do Racing, neste momento. Bueno, quero dicir que hai un feito que é natural, intrínseco nele, que é a combinación desas dúas vocacións, e hai ese feito casual que é o destino nunha aldea, nunhas aldeas rurales na zona de Viveiro, que o ponen en contacto con o mundo galego que en definitiva van a influir moitísimo na súa obra.